O concelleiro de Turismo Francisco Suárez Puerta visitou esta mañá as instalacións do Centro de Interpretación de San Roque, emprazado no Parque Periurbano, onde se levaron a cabo nos últimos meses diversas obras de acondicionamento, cun investimento total que ascendeu a preto dos 150.000 euros, sufragados en boa parte con cargo a fondos do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia do Goberno Central. As actuacións consistiron basicamente na mellora da accesibilidade do edificio, coa dotación dun pequeno ascensor, a instalación de nova sinalética e a ampliación de contidos a través dun asistente virtual para as visitas guiadas. Tamén se actuou de cara á eliminación de humidades no inmoble, coa instalación da envolvente térmica e a mellora da cuberta. No que se tuvo en conta totalmente a accesibilidade, nova sinalética que se colocou tendo en conta o braille, así como, elimináronse humidades, cambiáronse cubertas, puxáronse contidos de tipo digital para que os nenos podan comunicarse e aprender de outra forma máis actual e naqueles teñen un vínculo maior a como se viña facendo, pois era unha sala estática que non había ningún tipo de capacidade para mover se non era traendo algún tipo de elemento externo. A día de hoxe, o que o programa base está feito, permite as preguntas, permite unha serie de guías, pero son totalmente actualizables. Ademais, tamén están tanto en castelán como en galego. Con este proxecto, que tamén incluía a instalación dun novo sistema de iluminación en todo o parque, o Concello busca a renovación completa do espazo, un dos principais recursos naturais e turísticos do municipio, para facer del unha zona de lecer accesible e atractiva para a veciñanza e para as persoas que visitan Ribeira ao longo de todo o ano.